Na montaña máis alta do país, baixo un sol espléndido, 4 amigos se reúnen nun claro do bosque. Están xuntos para xogar, contar historias, facer carreiras e descubrir adiviñanzas. Despois dun longo paseo, séntanse en círculo a descansar. Néstor é o deportista do grupo. Encántalle a competición e ademais é un gran coñecedor do folclore e as tradicións. Aida é unha apaixonada da natureza e a xeografía. Pertence aos exploradores verdes e ven de mercar un misterioso colgante que leva sempre posto. Pupi é o máis singular. Procede dun distante país e recoñécese pola súa vestimenta oriental. É un experto informático e un estudioso da historia, a política e a economía. Carlota é unha artista. Non abandona nunca a súa cámara de fotos, sempre disposta a captala instantánea. A súa afección é a gastronomía, aínda que a súa gran paixón son os doces. Os nosos 4 amigos forman un grupo do máis variado e divertido. Continúan sentados, falando e rindo cando, inesperadamente, un raio de luz cegadora atravesa o ceo e cae sobre unhas matogueiras próximas. A curiosidade pode máis co medo e todos eles apresúranse a descubrir que misterio se agacha tras esas polas iluminadas. Unha caixa. Abrámola, di un deles. Móvena, axítana e ao darlle a volta descobren unha inscrición que Pupi e Carlota non tardan en descifrar. Colga preto do teu corazón. Aida dá un gran salto de alegría. O colgante que leva posto ten a mesma forma que a pechadura da caixa. É unha chave. Sen tempo que perder, méteo na pechadura e a caixa ábrese desprendendo unha luz abraiante. Acabades de abrir o Arcano, un xogo no que poredes a proba o voso enxeño, habilidades e, sobre todo, a vosa capacidade de diversión. Seguid as instruccións, explorade o mapa e se conseguide os puntos necesarios, o triunfo será voso. Pero coidado, o malvado doutor Onacra estará sempre disposto a confundirvos, castigarvos ou atarrouparvos os puntos. Non vos deixedes enganar polas forzas do mal. Confiade no voso instinto e a xogar.
えれ